O PSDG xa ten as súas listas para as eleccións autonómicas do 5 de abril. A concelleira pontevedresa Paloma Castro dará o salto ao Parlamento galego. Aparece no terceiro posto, precedida polo candidato a Xunta Gonzalo Caballero e a edil viguesa Isaura Abelairas. Responsabilidade moi grande que asumo e con moitísimas ganas de traballar neste proxecto que realmente levo traballando con el da man durante estes 2 últimos anos. Creo que son unhas listas moi completas. Dentro do partido temos xente moi preparada para poder facer 20 listas e as 20 listas serían unhas boas listas, pero bueno, temos que ceñirnos ás que considera o noso secretario xeral que son as máis doadas para afrontar o seu proxecto e rodearse da xente que cree que va a poder defendelo. Queda fora da candidatura tamén pontevedresa María Pierres, deputada autonómica na última legislatura. Pierres foi a máis votada por parte da Asamblea Local Socialista e aparecía no número 4 da lista que propuxo o Comité Executivo Provincial. Onte o Comité Nacional facía varios cambios para incluir a candidatos próximos a Caballero, como o caso de Castro. Non se pode confundir este procedimento cunhas primarias, non? Unhas primarias ten que ser respetado, tal. Este procedimento son procedementos asamblearios que se fan en las diferentes agrupacións, se propón diferentes nomes, en algunhas agrupacións uns, en outros, hai xente que se propone moitas, e os resultados foron moi variados. Realmente, ao final, o que fai as listas é o noso secretario xeral, que sei de primeira man que o fixo cunha mirada moi ampla, pero sempre hai que ter en conta que el ten que traballar e ten que ter un equipo, é o seu equipo que vai traballar con el. Paloma Castro conseguiu unha acta de concelleira nas pasadas eleccións municipais e, tralo acordo entre BNG e PSOE, pasou a formar parte do goberno pontevedrés. A edila xa adiantou a súa decisión de deixar a política municipal. Eu sempre defendín e sempre vou a defender que unha persona é un cargo. Entonces eu en ese momento, ainda non sei cando será o momento, pero será dentro de pouco neste proceso que terei que ceder o meu espazo o seguinte da lista. A marcha de Paloma Castro suporá a entrada na corporación do seguinte candidato na listaxe das eleccións municipais. Será Marcos Rei, presidente da Comunidade de Montes de Verducido.